Moi boas. A ver, veño contar unha cousa importante, porque estuve falando, xa hai unhas semanas que eu quero contar, pero estuve falando con unhas amigas que están buscando traballo e buscan así un traballo, cousa fácil, de ir traballar, que che paguen, marchar sin romperte a cabeza. Isto pasou moito despois da pandemia, eu son unha desas persoas que deixei o que tiña e me botei a traballar na limpeza. E como xa son experta, eu son experta en todo. Son experta. Tomadeo así como a... Vale? Daquela estas amigas miñas que chámanse que xa nas chaman, mandan os currículos xa nas chaman. E estuve falando con elas e estuve eu explicándolles así como técnica de recursos humanos dentro das silveiras tamén, pois digo, isto teño que contalo no YouTube porque a xente está frustrada, estades aí frustrados porque non vos chaman dos choios e estádelo facendo mal, como a elas. Eu, claro, digo, como non te chaman? E daquela empezan a contar un pouco aí do currículo, digo, mima, pero como te van chamar? Pero como te van chamar? Daquela. Vou vos enseñar eu, que eu sei como mellorar para peor o currículum vitae. Porque estas rapazas estaban aí poñendo tipas preparadas, válidas, competentes, poñendo isto para ir para a conserveira, para a empresa de limpeza, para outra empresa esta de reciclar de cartón, para unha de facer bolsas ou... A ver, se vos queredes ir aí, tedes que ter un perfil baixo, así como as rodas dos coches tuneados. Non vaiades aí, pa que lle pos que er licenciada en que? En económicas pa que? Pa saber que vas ir hasta aquí co salario, non lles importa. Vale? Daquela, atendede, que teño que ir facer de xantar e teño que ser rápida. Vale? 4 puntos. Mira, o formato, escribir, todo isto. Ti vas abrir o teu currículum, telo aí en Word. Que é como o vas mandar, ademais. Porque xa o vas facer nun formato trapalleiro e a ser posible que o abrilo ainda se atrapalle máis. Non transformedes en PDF, joder, ou isto que é. Daquela, se queres poñerlle moitas cousas, moitos traballos, pon marxe estreita. Vale? E se queres poñer poucos, pois pon unha moi ancha. Pero poñela estreita ou ancha, isto recomendovolo eu, o máis recomendable é poñer centrado, que pareza un poema, que pareza un poema. Un poema mal maquetado o libro, e daquela apareceche por aquí unha experiencia, outra máis aquí, a outra depende do que lle escribas. Isto é super importante, centrado, vale? Escribide mal, a ortografía mal. Por que vas poñer, por exemplo, acentos? Pon non os poñas, ou pondos nunha palabra ou ponos con que che separa as letras. Eu recomendo moito non poñer xa acentos, xa directamente. Así o leve o teu nome, xa non lle poñas. Vale? Puntuar mal. Home, por favor, que estamos aquí punto e coma antes de enumerar cousas que non teñen que ver entre sí. Que somos? Non. Tes dúas opcións, non puntuar, así a fogue de recursos humanos. Isto pódese facer, tampouco non lle vas a escribir o Quixote aí. Ou puntuar mal. Por exemplo, as comas. Ti vas poñer aí as túas funcións dentro daquela empresa, as comas. Tes dúas maneiras, a palabra, espacio, coma, espacio, palabra. E a miña favorita que é se pos coma, xa estar separando. Andamos tecleando ao loco. Pa que lle vas poñer máis espacio? Ti pos facer tal cousa, coma, o outro xa pegado. A coma xa separa. Non andamos aquí puntuando. É o tipo de letra. Xa ides pensar vos que eu vos vou dicir usade a Comic Sans, que a xente teñe manía. Non a usedes. Non usede a Comic Sans. Bueno, se queredes usadea. Pero eu usaría unha letra cursiva. Buscade unha letra cursiva. Así que che queda o currículum un pouco como se fora aquel convite de boda dos anos 80. Unha letra cursiva di moito de ti. E di cousas sobre o perfil que ti das para esa empresa. Isto
así básico, sobre o formato. Mal escrito, mal puntuado, formato parralleiro, sí? Buscade a maneira. Ti, por exemplo, podes, imagínate que vas poñer pouca experiencia laboral, porque ao mellor non das mentido tanto, non? E ves que non das chegado ao final do folio. Se ti non das chegado ao final do folio, no último párrafo colles e farlle 4 espacios. Ti hasta aquí viñer ben e aquí farlle 4 espacios. Pois, arriba todo pegado, hai un anaco branco e así. Ainda se me ocurre algo mellor. No último párrafo, para que che colla, porlle a letra máis pequena. A mesma, pero máis pequena. Unha cousa así. Que diga, mima, como se esforzou sin saber, non? Unha cousa é segura que para facerse a tonta hai que ser lista. Por iso estou eu aquí, para contarvos isto. Punto 2. Tema de formación académica. Vamos a ver. Que queres ir? Para a conserveira? Para do cartón? Para unha de limpeza? Para un almacén de estar ali, poñendo cousas? Ponlle EGB. EGB. Ou eso. Se és máis nova que a min. Non lle poña os puntos E punto, G punto, B punto. Non, EGB. Pono minúsculas. Eso. Así. Xa está. Vai para arriba, que máis lles dá a eles? Home, non lle digas que foches á universidade. Ven aí, que foi á universidade que despois fixo que ten unha formación en marketing non sei que de mima. Ao segundo mes lenos o convenio. E desmontanos o chiringuito. Entendedes? Que que pode dar hasta a imaxe que coñecedes o Estatuto dos Traballadores, pero como vos van chamar? Vos non tades ben. Vos que estades buscando? Traballar ou quedar aí de listas? Pois non. Porque o que fai falta é traballar. Ser lista ou tonta xa é outro asunto. Que iso xa o arreglarás fora do chollo. Punto 3. Esta é moi importante. Porque esta é unha amiga miña que ela traballou nun comercio, ela levaba o comercio. No currículum pon cousas como recepción e xestión do stock de almacén. Que maneira de falar é esta? Ti pos recibir a mercancía e colocala. E xa se entende. Ti xa se entende que viña aí o repartidor, ti collías e botabas ali, no así. Leva a contabilidade do comercio. Ponlle aí facer caixa. Facer caixa sempre se entendiu. Que é sacalo ti que é contar os cartos. E Dios non lo quiera, que houbera máis empregados e se te puxeron aí un pouco de encargadilla, non poñas cousas, xestionar as quendas de... Non que xestionar as quendas? Isto xa olvida, non poñades estas cousas. Que ti facías a atención internacional, que isto sempre quedou moi ben no currículum cando ti buscas outra cousa. A atención internacional dos clientes de... Que internacional nin que nada. Ti pos aí atender os clientes por teléfono na oficina. Xa está. Atender clientes. Pon atender clientes. O de teléfono, que lles importa? Ti non ves que ali xa non vas a atender o teléfono? De verdad, parade de ser tan snobs. Queredes facelo ben, que despois non vos chaman para o chollo. Vos millorades así para peor. Tomade nota. Eu nas miñas redes aténdovos se necesitades axuda, reviso o seu currículum e axúdovolo a mellorar para peor, porque eu sei deso. Vale, poñedes así mal. E seguide poñendo faltas de ortografía. É moi importante nesto, cando ides poñer dentro do cargo todas as labores que vos levabades a cabo, non as enumeredes para baixo así ordenadas, vos poñedes todas dereitas. E aquí aproveitades o da coma, para non poñer espacios, que se vexa así. Todo un pouco atrapalleiro. E se vos corrixe o Word así automáticamente unha palabra, deixade a ir. Da igual. Mellor. Case mellor. E se o facedes en galego e vos corrixe así cousas ao castelán, eso campa a Dios. Xa din, é o perfil. Punto 4. Moi importante. Como ides mandar o currículum por mail?
Que clase de mail tedes? A ver se ides ter aí evapatiño@. Bueno, patiño con NH ou con N. A onde ides así? Tedes que facer un mail para mandar o currículum. Eu, por exemplo, podo facer o meu mail de mandar o currículum, que eu non uso esta opción, que eu uso a segunda, dijo Laura, que é la EBI 78. Son eu. Sí. Nací no 78, la EBI. Porque acabar en I, isto sempre quedou ben. Ocúrreseme tamén, porque tis un tipo, Manu Crack. Que se vexa aí o poderío. Sí? Que outra... non sei, que os pensei antes... chica sexy, @ este seguro que está pillado. Vos buscade, vale? E buscades cousas así, empalador 69, @ este tamén é bo. E se non queredes buscar e estar pendentes de outro mail, tedes outra opción moi boa. É que vos lo manda un amigo. Se eu agora quero mandar un currículum, e lle dixo a un amigo meu, mándamo aí, vale? E pon Javier Pérez, @ pero logo abren e o currículum é de Eva Patiño, din, mami. Esta ten o Gmail para ter o Instagram e as merdalladas todas, non máis. Eso é o perfil. Ese é o perfil para estes chollos. Que xa xo teña que mandar outro plan, mira, non sabe nin usar o correo, só usa para a merdallada. Para comprar polo Amazon. Ese é un perfil moi buscado no mercado laboral. Dígovolo eu. Se usades o dun correo, porque non lle queredes ao mellor dicir, ao mellor non tedes amistades así de confianza, non? Dicirlle, mándame aí eso, que che miran o currículum din, Dios mío, esta. Non tedes estas amizades de confianza, tedes que poñer no asunto, cando usedes o voso la EBI 78, no asunto, non poñer currículum vitae, non. Mi currículum. Non, isto é así. Poñes mi currículum, eles ven aí, primeira impresión é un currículum de alguén que quere traballar aquí, dá o perfil, porque mima, poñer no asunto mi currículum, maravilloso, fichaxe estrella para a campaña do mexillón, sí, para a sobrecarga esta de antes do Nadal, que hai sempre, sí, como o vedes? Por suposto, non usedes nin estes sistemas cronolóxicos, sabes, isto que vas poñendo aí a túa experiencia, vos poñede ao chou, mar lle dan que non traballaches. A eles dalles igual. Eles queren xente que vai ali, eles que vos van preguntar. Podes empezar antonte, porque isto é moi típico. Chámante cando din disponibilidade inmediata, quere dicir que se é que xusto mañán tiñas para ir facer uns análisis xa non podes ir. Ou entres ou fuera. Isto é o que vos van preguntar. Se xa podedes ir antonte, traballar, pero que te aseguren pasado mañán. Isto é moi típico, sí. Ven antonte que timos asegurar pasado mañán e pouco máis. Preguntaránche, se é para un comercio, preguntaránche sobre o trato co público. Non utilices o termo trato co público, ti di, a min falar que a xente gusta. Di cousas así. E na máis, mellorado o currículum para peor, porque estádelo facendo mal. Estádelo facendo mal, eles ven xente espabilada, eles non queren xente espabilada, eles non queren xente que veña aquí reclamar os seus dereitos, a sociedade está mellorando para peor, e se queremos estar aí, temos que tamén mellorar nós para peor, nós non, o currículum. Vos depois xa cando teades aló xa veredes o que facedes. Non leades o convenio, non intentedes loitar moito polos vosos direitos, porque ides estar aí sós. Ou sí, non o sei. Mima, e que ides con ese perfil, porque eu estas dicíallo. Dixenllo a unha das miñas amigas, digo, ti non ves que capaz que xa pensan que te vas a afiliar a un sindicato que non é o que che diga o encargado? Dios mío de mi vida, eso non o queren. Eso non o queren. Daquela, faced as cousas como é debido se queredes traballar. Queredes que vos chamen.
que vai haber chollo agora para o verán. Pero vai non haber para que non hai, A ver se che parece que vas ti ca túa licenciatura, o teu curso de posgrado non sei que, toda a túa formación que fixeches online mentras non traballabas. Home, por favor, é inventade traballos. Buscades empresas que xa pecharon e vos decides que traballabades ali, que ali xa non poden chamar. Di, eu traballei ali. E se non, poñedes as empresas destas máis perralleras, di, non, a veces chamabanme eu iba pero non me aseguraban. Porque se a sociedade é fraudulenta, pois teremos que pillarlle un pouco aí a aproveitar eso. Ou que vades poñer agora que traballabades. Dios mío, non te chaman de ningún lado. É total, agora nos traballos vos xa pagan como nos ruíns. É mellor agarrarse aos ruíns, que aí xa non teñen expectativas sobre dun. Xa me enfado hasta con vos. Faced os currículos como é debido, é dicir, como non debe ser. Vale? E nada máis. Calquera cousa, contactádeme polas redes. Se queredes que vos mande o currículum, pois contactades comigo, mandádesmo e mándovolo eu dentro do meu mail. Por exemplo, se non queredes usar eso. E se me estás vendo e és unha empresa e mañá te chega o meu currículum, pois non sei que dicir. A ver como disimulo. Bueno, non, de momento non, que ainda non vou traballar. Vale? E nada máis. Hei de facer máis vídeos, teño máis cousas que dicir. Revéntame a cabeza. Ala, bicos.